Damos comezo a segunda ponencia da sesión matutina, da sesión de mañán, e contamos hoxe cunha figura ben coñecida por todos os presentes, coido, o profesor Jacques Hénard, que, digamos, marcou os últimos 30 anos en Europa un fito fundamental non só na configuración e na teorización do propio museo, senón no desenvolvemento das prácticas museolóxicas e fundamentalmente museográficas que desenvolveu a través deso que foi etiquetado como museoloxía da ruptura. De algunha maneira, eu dicía ao comezo que a intervención de Antón Vaamonde e a ponencia de Antón Vaamonde e a ponencia de Jacques Hénard teñen un certo enlace, aínda que desde, lóxicamente, postulados, experiencias e enfoques diferentes, no sentido do cuestionamento non somente do museo como ámbito da comunicación, senón do museo como lugar no que se teñen que lanzar unhas mensaxes contrastadas, unhas verdades indiscutibles, senón que o museo pode e debe ser un lugar para o encontro, para un encontro polifónico, no sentido de que si as coleccións de moitos museos son polifónicas, como el plantexa, tamén os discursos deben selo, deben ser polifónicos, tendo en conta que non somente deben recoller a posición do museólogo, a posición do guionista, do autor que el propugna, senón tamén a reacción, a emoción, o impacto que as exposicións producen no visitante, no usuario, no espectador. Entón, desde ese punto de vista, ese traballo coa escenografía, esa teatralización ou dramatización do museo, partindo da reflexión de que nesa experiencia sociodramática ou teatral que se produce na exposición e no contacto co público, é donde se poden producir, digamos, os debates, os disensos ou os asentimentos dos que falaba Antón Vaamonde, pois, evidentemente, ten producido na museoloxía contemporánea europea unha fonda reflexión. Entón, digo que temos a fortuna de contar con Jacques Hénard, para que, de alguma maneira, desde a súa longa perspectiva e evolución, eses 26 anos que estivo ao frente do Museo Etnográfico de Neuchâtel e eses 3 anos que estuvo tamén no Museo de Genève, en Xinebra, máis o seu traballo actual que sigue, digamos, como, digamos, operador da masa crítica que o mundo dos museos e o mundo do patrimonio cultural proporciona, pois evidentemente constitúe, digamos, para nós unha tremenda sorte podelo ter en Santiago de Compostela. Polo tanto, xa voulle ceder a palabra, pois, para que faga a súa intervención, a súa ponencia, e como na intervención anterior non haberá preguntas nin interpelacións, senón que todo o deixaremos para o debate conxunto da segunda parte da mañán, tanto co primeiro ponente como con el mesmo. Entón, agradecéndolle a súa presencia e que aceptara o convite do Consello Galego de Museos, pásolle xa a palabra ao profesor Jacques Hénard para que pronuncie a súa ponencia. Merci. J'aimerais, mesdames et messieurs, vous apporter le salut de la Suisse, qui, vous le savez, est un pays qui se veut neutre, mais ce ne sera pas mon cas en ce qui concerne les musées et la muséologie. Bueno, moitas grazas. Quixera transmitirlles un saúdo no nome da Suiza. Bueno, saben que é un país distinto, bueno, ao noso, pero, bueno, neste caso, en canto aos museos e á museoloxía, non vai ser o meu caso, non me vou centrar nun país. Alors, je vais essayer de vous parler de généralités sur les musées, bien sûr, et vous montrer comment, au cours de ma carrière, finalement, j'ai construit mon propre regard. Voulles falar de xeneralidades sobre os museos e voulles tratar de amosar tamén como ao longo da miña carreira teño construído a miña propia ollada. Mon souci, c'est de réfléchir sur la manière dont je pense et la manière dont je parle. Et je crois que c'est ça aussi qu'il faudrait que les visiteurs de musées puissent avoir en tête quand ils sortent et se poser deux questions. Pourquoi je pense comme je pense et pourquoi je dis ce que je dis? A miña preocupación é reflexionar sobre a miña maneira de pensar e de falar, é o que tamén quero que teñan en mente os visitantes dos museos. Quero que cando saian do museo se fagan dúas preguntas: por que eu penso como penso e por que eu digo o que digo. Je vous conseille quand même de ne pas faire ça toute la journée, parce que vous irez certainement finir dans une clinique psychiatrique. Mais de temps en temps, c'est nécessaire et c'est très bon. Aconséllolles que non o fagan todo o día, porque senón rematarían nun psiquiátrico, pero de cando en vez sí é positivo facelo. Alors, je vais commencer par vous faire un dessin. Moi, j'aime faire des dessins. Et je vais vous montrer, vous donner d'abord la toile de fond, hein, le décor dans lequel je réfléchis. C'est très simple, vous verrez. Vou comezar facendo un debuxo, a min gústame moito debuxar, e voulles debuxar un pano de fondo no que se encadrará a maneira que teño de reflexionar. Alors, j'ai besoin de me poser la question des origines humaines. Bueno. Zéro. C'est où, je ne sais pas. Zéro, hein, c'est le début de l'histoire des hommes. Et puis, aujourd'hui, on est le 25 septembre 2013. Bueno, Voilà. Preciso facerme a pregunta das orixes da humanidade, o cero é o inicio do home, da humanidade, perdón, e o día de hoxe, o 25 de setembro de 2013. Prendre le rouge. Alors, j'ai besoin de deux dates. Preciso dúas datas, polo tanto. 1492. 1492. Et 1850. E 1850. Ça suffit. E con iso abonda. Alors, 1492, vous vous rappelez tous ce que c'est. O 1492, todo o mundo sabe o que é. Christophe Colomb se trompe de direction. Cristóbal Colón se trabuca de dirección e atopa a América. C'est fondamental dans l'histoire occidentale. Donc tout ce que je dis, il faut que je précise encore, c'est un regard qui vient de l'Occident. Je sais pas très bien où ça se finit, mais c'est ça. Je porte un regard occidental sur l'histoire humaine. Isto é algo fundamental na historia, pero tamén debo precisar que a miña ollada é unha ollada precisamente que vén de Occidente. Alors, é o que determina. Ça me permet d'avoir le monde d'avant, avant, et puis après. Iso permíteme ter o mundo de antes, desa data, e o mundo de despois. Parce que on peut commencer à construire les savoirs sur lesquels nous réfléchissons toujours aujourd'hui, qui ont été corrigés, mais fondamentalement pas changés. Porque iso nos permite empezar a construir o saber sobre o cal reflexionamos, aínda hoxe en día, que ten sido correxido, pero que no esencial non cambiou. On va savoir enfin sur quelle terre on vit. La terre tourne, n'est-ce pas? Et ça, c'est quelque chose de fondamental parce que ça nous permet de construire toute notre réflexion scientifique et philosophique par la suite sur ce modèle de la Terre qui tourne. Galilée, hein, il a bien compris ce que ça voulait dire que d'affirmer cela puisqu'on l'a emprisonné. Isto vai nos permitir tamén comprender cal é a terra na que vivimos, unha terra que non é plana, senón que é redonda e xira, e a partir de iso se edificou todas as nosas, o noso coñecemento científico e filosófico, a terra que xira, como ben soubo Galileo, aínda que pagou por iso, non? Il a dû évidemment renoncer à... Il a été jugé, il a dû dire non, c'est pas vrai, mais quand il est sorti, vous vous rappelez, il a dit, et pourtant elle tourne, n'est-ce pas? Tivo que renunciar a esa mesma afirmación que el fixera, foi xulgado por iso, foi condenado, pero cando saíu, pois dixo que aínda así a terra se movía. Así. Alors, après se construisent les savoirs scientifiques, hein, biologiques, histoire naturelle, histoire de l'art, avec des musées, les Lumières, le XVIIIe siècle, etc. Et si j'ai besoin de cette deuxième date de 1850, c'est le début de l'anthropologie et de l'ethnologie, comme science, comme discipline. Logo fóronse construíndo os saberes científicos, a idade das luces, os museos tamén e se preciso esta segunda data de 1850 porque cando xurdiron a antropoloxía e máis a etnoloxía en tanto que disciplinas científicas. Alors, vous voyez, les ethnologues, quand ils démarrent, regardent les autres sociétés avec le concept de sauvage. C'est des sauvages, les autres. Hein? Les sauvages. Os etnólogos, cando empezaron, ollaban as outras sociedades, aos demais, co concepto de salvaxe. Vos sodes salvaxes, os demais son salvaxes. Ils sont proches, ils sont bizarres, mais il y a une proximité, quand même, dans la relation. Eran xente que nos semellaba rara, que non era como a nós, pero cando menos había unha proximidade na relación. Et alors, quand l'ethnologie démarre, on met un autre point zéro. Et on invente les primitifs. Les primitifs. En noir, en bleu, les primitifs. Cando empeza a etnoloxía, marcamos outro punto cero, entón inventamos os primitivos. On les repousse loin dans le temps. Botámolos máis para atrás no tempo. Et tout en haut de l'échelle, c'est nous. E no alto da escala estamos nós. Les occidentaux. Os occidentais. Les meilleurs. Os mellores. Ceux qui pensent juste. Ceux qui pensent bien. Os que pensaban. Ceux qui croient juste. Os que se crean xustos. Donc, ces primitifs, il faut aller les aider. Il faut aller les conseiller. Il faut aller les soutenir. Et c'est ainsi qu'on invente le colonialisme. N'est-ce pas? Polo tanto, estes primitivos cumpría axudalos, aconsellalos, apoialos, e así foi como inventamos o colonialismo. Donc c'est bien normal d'aller coloniser les autres parce qu'on leur apporte notre savoir-faire, notre talent, nos compétences et tout, et tout, et tout. Polo tanto, é algo normal ir colonizar os outros porque lles achegamos a nosa pericia, o noso talento, as nosas competencias. Et je ne suis pas sûr, si on réfléchit aujourd'hui, c'est pas là tout à fait la même chose, mais c'est fort semblable. On a toujours cette attitude. Se o pensamos a día de hoxe, eu non sei, non estou moi certo de que sexa o mesmo, pero segue habendo moitas similitudes. J'ai travaillé dans la fondation du Musée international de la Croix-Rouge à Genève. Eu traballei na fundación da Cruz Vermella Internacional en Xenebra. Et j'ai vu que l'aide humanitaire, c'est des chasses gardées. E vin que a axuda humanitaria eran caixas gardadas. Il y a, mais c'est moi qui suis au Soudan, c'est moi qui suis en République centrafricaine, c'est moi qui suis en Syrie, mais vous ne venez pas dans mon réseau, c'est à moi. C'est mes pauvres, mes prisonniers, mes malades, mes invalides, etc. Estaban compartimentadas en pequenos redutos. Eu axudo ao Sudán, eu a República Centroafricana, eu a Siria, pero fago eu e ti non entres no meu reduto. Alors l'ethnologie, qu'est-ce qu'elle fait? Elle invente. Elle invente évidemment des courants. Hein. Je vais pas vous faire un cours d'anthropologie, mais il y a l'évolution, évolutionnisme, évolution, hein, donc les strates, les primitifs, et puis on vient à la culture à travers l'évolution. E o que fai a etnoloxía é inventar correntes, primeiro o evolucionismo, están os primitivos, empeza a arrancar e iso nos conduce á evolución. Diffusion, fonctionnalisme, pour ceux qui connaissent cela, hein, c'est Malinowski, culture et fonctionnalité avec Margaret Mead, le structuralisme avec Claude Lévi-Strauss, et puis on vient ensuite à l'écologie, et puis aujourd'hui, c'est tout. Il n'y a plus de courant, c'est fini. On mélange tout et on regarde tout de loin, de près. On n'a plus de limites extra-européen, européen, on mélange tout. On regarde, on se regarde de la même façon qu'on regardait les primitifs et les sauvages. Logo estaba o difusionismo, o funcionalismo con Malinowski, a cultura, a funcionalidade, o estruturalismo de Levi-Strauss, a ecoloxía, e hoxe temos unha especie de popurrí de todo, xa non hai correntes, miramos todo de perto, de lonxe, todo mesturado, e mirámonos a nós mesmos tamén da mesma maneira que antes mirábamos aos outros. Alors, maintenant, arrêtons-nous là et regardons arriver les musées, notamment les musées d'ethnographie, n'est-ce pas, qui vont s'inscrire dans cette perspective. Et à Neuchâtel, par exemple, le musée d'ethnographie a été créé en 1904. E logo chegamos ao Museo de Etnografía, que se inscribe nesta mesma perspectiva. Por exemplo, en Neuchâtel, o Museo de Etnoloxía creouse en 1904. Alors, ce qui était intéressant pour les nations qui avaient des colonies, c'est qu'on pouvait ramener des objets en quantité dans les musées. O interesante para as nacións que tiñan colonias era que podían traer os obxectos en grandes cantidades para os museos. Tandis que les Suisses, ils n'avaient pas de colonie. Donc, le premier directeur du musée d'ethnographie, il se plaignait beaucoup en disant nous n'avons pas de chance, nous n'avons pas de colonie, donc c'est beaucoup plus difficile d'avoir des objets ethnographiques. Suiza non tiña colonias, polo tanto o primeiro director do Museo de Etnoloxía laiábase moito de non teren colonias e polo tanto non teren tantas posibilidades de traer obxectos para os museos. Alors, vous voyez, le paradoxe, c'est non seulement d'aller chez les autres pour les aider, hein, à travers le colonialisme, mais c'est de prendre leur culture matérielle pour la rapporter chez nous. O paradoxo non é precisamente querer ir nun principio a axudar aos outros a través do colonialismo, pero ir en realidade collerlles a súa cultura material para traela á nosa casa. Ce qui pose évidemment aujourd'hui, mais on va pas débattre ça maintenant, mais c'est le grand problème du patrimoine culturel. À qui quoi? Est-ce qu'il faut rendre des choses? Comment faut-il le faire? Qu'est-ce qu'il faut restituer? Donc on est dans des politiques extrêmement complexes, à la fois culturelles, mais c'est éminemment politique. Parce que voulez-vous rendre en Afrique? La notion de musée n'est pas une notion partagée dans la culture africaine. Donc vous pouvez rendre tout ce que vous voulez, les élites d'aujourd'hui ne savent peut-être pas exactement quoi en faire. Polo tanto, iso nos leva, nos pon enriba da mesa a cuestión do patrimonio cultural. Que é o que hai que devolver e a quen hai que devolverlle? É unha cuestión tanto cultural como política, porque non existe, por exemplo, en África a mesma noción do museo por parte, non é compartida por parte das elites africanas. En parte non saberían que facer con eses obxectos devoltos, non terían a mesma idea que nós. C'est pourquoi je me suis posé la question, quand je suis arrivé à la tête du musée de Neuchâtel en 1980, pourquoi est-ce que les Neuchâtelois conservent la culture africaine? Les Touaregs, l'Angola, notamment on a de très grandes collections, hein, des collections qui sont même reconnues mondialement, et puis on collectionne aussi l'Océanie à Neuchâtel, et les Esquimaux, les Inuits. À quoi ça sert? Entón eu planteeime a cuestión, cando pasei a estar á fronte do Museo de Neuchâtel en 1980, por que os habitantes de Neuchâtel conservan toda esta cultura africana? Temos un importante patrimonio da cultura tuareg, de Angola tamén, moi importante, recoñecido mundialmente mesmo, tamén de Oceanía, dos esquimais, dos esquimós, dos inuits. Para que serve isto? Alors, face à cette question, j'ai essayé de réfléchir en me disant, il faut peut-être, avec ces collections, raconter des histoires, plutôt que de regarder les objets les uns à côté des autres. Entón eu tentei reflexionar se cadra o que fai falla é contar historias con eses obxectos, no canto de limitarnos a miralos os uns ao lado dos outros. Et les expositions que je connaissais le mieux, c'était des expositions que j'appelle de juxtaposition. On met un masque, un masque, un masque, un masque, un masque. As exposicións que eu coñecía mellor eran as que eu chamaba exposicións de xustaposición. Poñese unha máscara, outra e outra e outra. Et puis, on écrit dessous masque. E enriba escribíamos máscara. Masque, masque, masque. Máscara, máscara. Micro, micro, micro. Micrófono, micrófono, Ça, c'est micrófono. les expositions de juxtaposition. Je ne dis pas qu'il ne faut pas le faire, mais c'est très dur à supporter. Esas son as exposicións de xustaposición, non digo que non haxa que facelas, pero poden ser un pouco tediosas. Alors, à partir de là, on a fait des essais. Hein? On a dit, on va tout mélanger. En ethnographie, on prend tout ce qu'on trouve et on raconte une histoire. Faire une exposition, c'est choisir un sujet et raconter une histoire. Un début et une fin. Voilà. Ça, c'est une exposition pour moi. Logo, bueno, fomos probando, tratamos de mesturar, collémolo todo, tratamos de contar unha historia. Collemos un tema e tratamos de elaborar a partir del, de contar unha historia. Alors, pour mélanger tous les objets, nous n'avions rien à Neuchâtel de notre société. E para mesturar todos os obxectos, en Neuchâtel non tiñamos nada da nosa propia sociedade. Alors, on allait acheter dans les magasins des objets du quotidien pour raconter l'histoire. Polo tanto, fomos ás tendas mercar obxectos da vida cotiá para contar historias. Mais, jusqu'en 1984, je vais vous montrer quelques images, c'est une exposition qui a 30 ans, ça, mais c'était pour moi un événement, hein, parce que, qu'est-ce qu'on faisait quand l'exposition était terminée? On jetait les objets de notre société à la poubelle. Pero en 1974, bueno, foi un acontecemento comezar a facer isto, pero que acontecía cando remataba a exposición? Pois tirábamos ao lixo os obxectos da nosa sociedade. Parce que c'était pas des objets de musée, c'était pas de l'ethnographie classique, enfin, je ne sais pas pourquoi on faisait ça. C'était absurde, mais enfin, 4 ans on a mis, avant de se dire, mais qu'est-ce qu'on fait? Tirábamos porque non eran obxectos do museo, non eran parte da etnografía clásica, pero foi o que fixemos durante 4 anos, tiralos unha vez rematada a exposición. Entón, bueno, chegamos a pensar, pero que estamos facendo? Alors, j'ai décrété, hein, puisque j'ai le pouvoir comme directeur, j'ai décrété que tous les objets qui désormais entraient dans le musée avaient le même traitement, avaient la même considération. Entón eu decretei, porque eu tiña o poder, en tanto que director do museo, que todos os obxectos que entrasen a partir de agora no museo tivesen o mesmo tratamento, a mesma consideración. Ça, c'était un événement terrible. Tout le monde a dit, Hénard, il est fou, hein. E foi Pas bien, l'hôpital, bientôt. Foi algo terrible, todo o mundo me dixo que Hénard estaba tolo, que había que internalo, tal. Parce que, vous voyez, le conservateur qui décrit un très beau masque Chokwe d'Angola, hein, et qui tout à coup se trouve à dire la même chose avec une boîte de sardines. Porque, por exemplo, o conservador describe unha máscara que procede de Angola, un obxecto de arte moi valioso, que de súpeto se atopa a carón, sendo o mesmo que unha caixa de sardiñas. Et on voit que c'est très difficile de décrire les objets de notre société comme les autres, parce qu'on a des présupposés. On pense que ça se dit pas. Vous comprenez? C'est ça la difficulté. Et là, on a découvert vraiment tous nos présupposés et toute notre vision culturelle sur les objets, sur les musées. Et ça a été un très grand événement pour la politique muséale et pour faire ce que j'ai appelé de la muséologie de la rupture. C'est bête, mais dire ça, on ne fait pas forcément, mais on raconte des histoires. C'est ça. On mélange tout, puis on a un concept et on essaye de dire quelque chose. É difícil describir obxectos da nosa sociedade, tal e como describíamos os obxectos dos outros, e iso nos conduciu a unha das presuposicións que tiñamos. E iso levou a un cambio na política museística e deu lugar ao que chamaríamos a museoloxía da ruptura, que, bueno, trataríase de construir, de mesturar todo e de contar historias a partir diso. Alors, ce que je dois préciser quand même, hein, pour ne pas être trop iconoclaste, il faut dire qu'un bon musée, pour moi, un musée intéressant, il doit avoir trois types d'expositions. Para non sermos demasiado iconoclastas, hai que dicir que un bo museo, na miña opinión, ten que ter tres tipos de exposicións. Une exposition de synthèse, Unha exposición de síntese, qui raconte les histoires, que conte historias, Une exposition de référence, unha exposición de referencia, qui raconte les collections, qui montre des objets précieux, importants dans l'institution. Que amose coleccións, que mostre a de referencia, que teña coleccións, que amose obxectos importantes, preciosos no museo. Et le troisième espace, c'est un espace que j'appellerais pour les expositions ponctuelles. E o terceiro espazo é un que eu chamaría para exposicións puntuais específicas. Vous avez un événement politique, économique, artistique, je ne sais quoi, qui arrive. Il faudrait qu'en quelques jours, on puisse construire un décor pour lancer le débat et discuter avec le public. Temos un acontecemento político, económico ou artístico, o que sexa, é preciso que poidamos en poucos días construir un decorado para iniciar o debate. Parce que je vais dire quelque chose de terrible, mais je crois que c'est vrai. Le public, on dit toujours, il faut répondre aux attentes du public. Vou dicir algo terrible, pero que na miña opinión é certo. Dice que o público, que sempre hai que responder ás expectativas do público. Et moi, je suis sûr que le public, il n'attend rien du tout. Eu estou seguro de que o público non espera nada en absoluto. C'est pourquoi il faut lui proposer Por iso hai que propoñerlle des problématiques de tout genre à travers des expositions, et après, les gens se mettent à discuter en disant c'est scandaleux, c'est pas possible, ou bien c'est beau, c'est pas beau, et ça c'est le vrai débat. Hai que poñerlle problemáticas ao público, que inciten ao debate, que a xente saia dicindo isto é un escándalo, isto é moi bonito, isto non pode ser, e iso é o que dá orixe ao debate. Je crois que c'est ça la vraie force du musée, la vraie force de notre patrimoine, la vraie force de nos collections, c'est de les mettre en discussion, vraiment. Iso creo que é a verdadeira forza dos nosos museos, do noso patrimonio, e de lanzar este tipo de debates. Alors évidemment, dans cette perspective, et je m'arrêterai là, après je vous montrerai quelques images pour illustrer mon propos, je dirais que je suis vraiment fondamentalement pour une culture qui doit être le plus possible payée par l'État. Evidentemente, para que o vexan en perspectiva, voulles amosar algunhas imaxes que amosen esta proposición que eu fago, pero debo dicir que eu estou a favor dunha cultura que, no fundamental, debe ser pagada polo Estado. Parce que, d'une manière générale, l'État, culturellement, pour moi, c'est la liberté. Porque dunha forma xeral, o Estado, para min, culturalmente, é a liberdade. Parce que les musées qui sont sponsorisés par le privé, c'est difficile de dire vraiment ce qu'on a envie de dire. Porque nos museos que están patrocinados pola iniciativa privada é difícil dicir o que un quere dicir. Nos collègues français au musée de la Villette ont fait une exposition sur le lait. Sur le lait. Le lait. Milk. Sí, os nosos colegas franceses fixeron unha exposición sobre o leite, quixeron facer unha exposición sobre o leite. Payée par Danone. Pagada por Danone. Ils n'ont pas pu dire un mot de ce qu'ils voulaient dire. E non puideron dicir ningunha palabra do que querían dicir. Parce que Danone contrôlait le discours. Porque Danone controlaba o discurso. C'est un exemple parmi d'autres. É un exemplo entre moitos outros. Et ça, c'est important. E iso é importante. Donc, les grands sponsors, c'est ceux qui donnent de l'argent et qui permettent qu'on les critique. Porque os grandes patrocinadores son os que poñen os cartos e os que teñen ese control sobre a crítica. Voilà quelques éléments forts, mais je crois que ce que je vous dis là, c'est la réflexion de quand même près de 40 ans d'activité dans les musées. Et il faut le dire, il faut essayer de le faire. C'est pas facile parce que la censure, elle est là. Bueno, son algúns elementos de reflexión, pero coido que isto que lles digo é o produto de 40 anos de experiencia. Et avant les images, une dernière anecdote. J'ai accepté, lorsque j'étais directeur du musée d'ethnographie de Genève, d'être le commissaire à Paris d'une exposition à la Cité de l'immigration qui s'appelait 1931. Bueno, antes de mostrarlles as imaxes, quero contarles unha última anécdota. Eu, bueno fun comisario dunha exposición en París, aceptei ser comisario dunha exposición sobre a cidade da inmigración, 1931. 31. Sí, chamada 1931. Dernière exposition coloniale a Paris. Que foi a derradeira exposición colonial que houbo en París. Sarkozy au pouvoir. Con Sarkozy no poder naquel Hortefeux, ministre de l'immigration. Co señor Hortefeux, que era ministro de Inmigración. Eh bien, je suis resté jusqu'au bout. Eu quedei hasta o final da Mais je n'ai rien pu faire de ce que je voulais faire. Pero non puiden facer nada do que quería facer. Je n'ai rien pu dire de ce que je voulais dire. Non puiden dicir nada do que quería dicir. Et je n'ai rien pu publier de ce que j'avais écrit. E non puiden publicar nada do que tiña escrito. On me disait, mais Hénard, c'est trop compliqué, c'est trop sophistiqué. Dicíame, pero Hénard, vostede é moi complicado, é demasiado sofisticado. Jusqu'au jour où je me suis fâché. Ata o día que me enfadei con eles. Et on s'est réunis en privé. Reunímonos en privado. Et j'ai dit, c'est une affaire politique. E eu dixen, isto é unha cuestión política. Et le ministre m'a dit, oui, monsieur. E o ministro dixo, sí, claro. Et voilà, l'expérience était faite. Bueno, pero así é como foi. Alors, voyons un document Imos ver un documento qui date de 30 ans. Que ten xa 30 anos. Et c'est vieux, mais c'est là qu'on a changé, qu'on a commencé à s'interroger, comme je vous l'ai dit, sur tous les présupposés qui nous animent quand on fait de la muséologie, quand on dirige un musée. É un documento xa antigo, pero de 1974, pero foi un momento no que empezamos a cuestionarnos as presuposicións que tiñemos á hora de facer museoloxía. Objet prétexte, objet manipulé. Obxectos pretextos, obxectos manipulados. On entre dans l'exposition. Entramos na exposición. Première manipulation. A primeira manipulación. Un œil sur un sarcophage qui est agrandi. Un ollo sobre un sarcófago que está aumentado. Donc, on est déjà là dans toute une logique de l'agrandissement et de la miniaturisation. Aí xa estamos inmersos nunha lóxica da ampliación e da miniaturización. Si je traduis la phrase. J'ai traduit la phrase. Non. Oui, si vous voulez, si vous l'avez. Bueno, a frase, quero dicir, que a importancia estea na túa ollada, non na cousa que mires. Alors vous voyez, dans nos livres d'art, on consomme tous les objets réduits, souvent, plus qu'agrandis. Nos libros de arte, por exemplo, pois moitas veces consumimos os obxectos reducidos, máis que ampliados. Les archéologues, les numismates, ils ont la chance d'agrandir un peu. Os arqueólogos e os numismáticos teñen a sorte de ampliar un pouco. Mais d'une manière générale, on réduit. Pero en xeral reducimos. Donc nous avons une logique de la miniaturisation quelque part dans le cerveau. Así que en algunha parte do cerebro temos unha lóxica da miniaturización. Alors voilà, on montrait les choses comme ça. Así amosábamos as cousas así. Ah, attendez, je recule. Voyez? Aquí poden ver. Alors le public qui voyait des boîtes de tomates. O público que vía latas de tomate. Roulées en plastique. De, Nain de jardin. Un enano de xardín, o Dicían, conservas de polo. C'est comme chez nous ici. Dicían, isto é como o que temos na casa. C'est plus un musée et la discussion a commencé là. Xa, isto xa non é un museo, e aí foi onde empezou a discusión, o debate. Alors voilà la miniaturisation. Vemos aí a miniaturización. Des objets des Touaregs. Hein, les Touaregs aussi, ils font des petites tentes, des petits campements, des petits chameaux, des petits trucs. Dos obxectos dos tuaregs, que tamén fan miniaturización, fan tendiñas, fan camelos pequenos, fan pequenos campamentos. Les objets, les choses. Os obxectos, as cousas. Qu'est-ce que c'est? Que La géologie, la botanique. A xeoloxía, a botánica, que é todo iso? Qu'est-ce qu'on fait de tout ça? Et ça, c'est toujours la miniaturisation. E unha vez máis, volvemos á miniaturización. On peut cadrer aussi. Le cadrage, c'est quelque chose d'important. Podemos encadrar tamén, o encadramento é algo importante. Alors j'avais été chercher un tableau de Léopold Robert chez mes collègues au musée d'art et d'histoire. Fun buscar un cadro de Léopold Robert, o museo dos meus colegas, o museo de arte e historia dos meus colegas. Je prenais des morceaux pour faire des emballages de produits. E puxen fragmentos para facer estas embalaxes, este produto. Ensuite, voilà les objets, n'est-ce pas, qui reviennent au musée d'ethnographie. Alors, vous voyez, on prend la poulie, mais on laisse toute la structure sur place. E así vemos os obxectos que chegan ao Museo de Etnoloxía, vemos aquí o obxecto exposto, pero deixamos todo o demais tamén, o embalaxe, todo o que no que veu. Ça, c'était des images pour montrer comment vivaient les Bochimans. Estas son imaxes para amosar como vivían os bosquimanos. Et ici, les objets qui nous font tous. E aquí os obxectos que nos facemos. Alors, j'avais rencontré un marchand à Neuchâtel qui vendait des éléphants comme des uniques. Eu atopei un mercader, un comerciante en Neuchâtel que vendía elefantes como se fosen pezas únicas, cada unha delas. Un éléphant par jour dans la vitrine. Un elefante ao día tiña no escaparate. Alors on a discuté. E logo, bueno, J'ai dit, discutimos sobre esto. allez, il faut montrer ça maintenant. Eu Alors, il a prêté la caisse qui était faite en Inde. Par exemple. Eu dixen, bueno, isto hai que amosalo tamén. Falei con el, bueno, entón decidimos expoñer a caixa na que estaban todos os elefantes, feita na India, por certo. Mais voyez l'importance de l'objet unique. Ça dure encore dans nos têtes. C'est un unique, c'est un original. Pero vemos como perdura na nosa mente a importancia do obxecto único, é algo único, é un original. Alors on peut réfléchir sur la copie et puis bien sûr sur les faux. Poderíamos reflexionar sobre a copia e sobre os obxectos falsos, por suposto. Oh là, j'ai fait une erreur. Attendez, là, voilà, je reviens. Il faut m'aider, madame. Merci. Se me pode axudar. Excuse-moi. Je suis pressé, je te dis. C'est peut-être le premier. Ah, ici, oui, d'accord, excusez-moi. Voilà, merci. Bon, Coca-Cola, c'est une vieille affaire. Coa Coca-Cola xa, bueno, é de hai moito tempo. Les déchets, l'emballage, n'est-ce pas, la magie de l'emballage. Os refugallos, a maxia da embalaxe. Avec les déchets ici recyclés. Os refugallos reciclados tamén. Les déchets encore. Unha vez máis os refugallos. Tout peut servir. Todo pode servir. C'est le structuralisme, ça c'est Lévi-Strauss, n'est-ce pas? Isto é o estructuralismo, a bricolaxe. La pensée sauvage. O pensamento salvaxe. Et puis des objets stupides qu'on achète dans les magasins, on ne sait pas très bien à quoi ça sert. Logo obxectos estúpidos que mercamos nas tendas, que non sabemos moi ben para que serven. Et puis j'avais fait un espace sur les paysans. E logo fixen un espazo sobre os campesiños, sobre a... En 80, c'était la nostalgie, le romantisme paysan. En 1980 iso era, bueno, a morriña, a nostalxia do campo, o romanticismo. Alors j'avais fait un décor un peu kitsch. Entón fixen un decorado un pouco kitsch. Pour dire que c'est stupide. Para dicir que era algo parvo, que era algo estúpido. Mais c'est complètement raté. Pero non funcionou para nada. Le public disait, ça c'est beau. A xente dicía, iso é bonito. C'est comme chez nous, É como na casa, o museo como o que temos na casa. Erreur. É un erro. De discours, n'est-ce pas? Un erro Ah, de je represse faux, mon Dieu, mon Dieu. Mon Dieu. De discurso. Excusez-moi, madame. Disculpe. Est-ce que je vais là? Non. Si vous prenez dans n'importe quelle image. Allez, ça repart. Aïe, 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 aïe. Excusez-moi, je suis distrait. Et voilà l'objet qui est important, n'est-ce pas? C'est la vitrine. E logo o obxecto importante, o que temos aí, é o que está na vitrine. Alors, nous avons mis aussi beaucoup de temps à comprendre que nous avions des a priori. Tamén botamos moito tempo, levounos moito tempo comprender que tiñamos conceptos a priorísticos. Les objets précieux, on les mettait dans des vitrines. Os obxectos preciosos metíamolos en vitrines. Et puis les moins précieux, comme ça. E os menos valiosos, À l'air, au public. Pois, así, Donc, ao aire. Pour la construction du discours, c'est nul. Para a construcción do discurso iso é algo que non vale para nada. C'est tous le même traitement. Todos o mesmo tratamento. Ou alors ça signifie quelque chose. Ou senón, iso debe significar algo. Voilà des objets, des copies. Obxectos, copias. La vitrine, vous voyez, c'est monumental, ça. E a vitrine, que é monumental. C'est rituel dans les musées. Algo ritual nos Belle museos. vitrine, avec un bon designer, une bonne protection pour le vol et les attaques. Unha vitrina con un bo deseño, unha boa protección para contra roubos e contra ataques. Le kitsch. O kitsch. C'était, je ne sais plus qui a dit, le kitsch, c'est le mauvais goût des autres. Non sei quen dixo que o kitsch era o mal gusto dos demais. Et c'est vrai. É certo. C'est difficile d'assumer son kitsch. É difícil asumir o kitsch de un mesmo. Voilà, des objets de tout genre qu'on essayait de présenter pour montrer comment on transforme la réalité, comment on manipule. Obxectos de todo tipo que intentábamos presentar para, bueno, amosar como transformábamos a realidade, como manipulábamos. Vous voyez, les collectionneurs classiques qui à la fin d'un dîner mettent leur masque. Os coleccionistas clásicos que cando remata a cea pois poñen as máscaras. Un style. Un estilo que... Et ça, c'était quelque chose d'absurde. E isto é algo absurdo. Je voulais montrer que finalement le conservateur a du pouvoir. Quería amosar que en última instancia o conservador ten poder. Alors, j'avais de nouveau été chercher une toile originale. Hein. Así que fun buscar un lenzo original tamén. Pour la proposer en planche à repasser. E poñelo como se fose unha plancha para pasar o ferro. C'est absurde. É algo absurdo. Mais le public comprend ce que c'est qu'un acte d'autorité. Pero o público entende que é un acto de autoridade. Et ça, je suis très sensible à ça. Dans toute l'histoire du musée que j'ai parcourue, ce pouvoir d'imposer aux autres. E iso é algo ao que eu son moi sensible en toda a historia dos museos. La culture, l'établissement, l'histoire, la renommée, les stéréotypes, et tout y va, n'est-ce pas? Et vous, vous êtes le maître là au milieu. O poder de impoñer aos demais todo iso. Un é o amo, non? Pode impoñer a cultura, os estereotipos, os modelos. Des faux, des vrais, ça c'est tout des objets faux. Estos son verdadeiros ou falsos, bueno, todos son obxectos falsos. Et puis, des objets que l'on fabrique comme des magiciens. E obxectos que fabricamos como se fósemos magos. Pour faire croire que. Para, bueno, transmitir unha impresión, para facer creer algo. Alors ça, ça a été notre premier exercice il y a 30 ans. Ese foi o noso primeiro exercicio hai 30 anos. Je crois qu'on arrive un peu au bout. J'ai encore quelques images, mais c'est trop, c'est Quédanme unhas imaxes, non sei se estamos... C'est peut-être compliqué, hein. Se cadra é complicado. 5 minutes. Sí. Oui, je vous montre encore 5 images, mais je veux pas abuser de vous. Vou amosar outras imaxes, pero non quero abusar. Je presse où, là, pour aller. Se pode vir a axudarme, lamento unha vez máis. 5 minutes. 5 minutiños. Alors, je vais, vous me mettez... Non, celui-ci. Oui, c'est ça. Voilà. Je vous donne le principe et je vous montre quelques images. Voulles dar o principio e mostrarlles algunhas imaxes. En 2000, nous avons décidé, 3 musées, de faire la même exposition intitulée La Grande Illusion. E no ano 2000, 3 museos decidimos facer a mesma exposición titulada A Grande Ilusión. Nous avons travaillé sur l'économie, les cours de la bourse qui s'effondrent, les mésaventures des uns et des autres. Traballamos sobre a economía, a bolsa, o mercado de valores que caía, as desventuras de uns e de outros. Et je me suis rendu compte que c'était tout faux. E decateime de que todo era falso. Nous avons choisi un poème d'Arthur Rimbaud. Eliximos un poema de Arthur Rimbaud qui s'intitule Après le déluge. Que se titula Após o diluvio, despois do diluvio. Et nous avons fait l'exposition en suivant terme a terme le texte du poème. E fixemos a exposición seguindo termo a termo o texto do poema. La seule image qui sort du contexte, c'est celle-ci. A única imaxe que sae do contexto é esta de aquí. Pour dire qu'après toutes les révolutions, le système recommence comme avant, avec quelques changements, et puis finalement ça s'essouffle, et puis il faut recommencer encore une fois. Il faut toujours un déluge. Para dicir que despois de todas as revolucións o sistema recomenza, volve a empezar, todo vai acougando, apousando, e despois hai que volver a empezar outra vez, que todo é un diluvio. Une exposition comme celle-ci, aujourd'hui, elle prend tout son sens en Tunisie, en Égypte et dans bien d'autres lieux. Unha exposición como esta, a día de hoxe, adquire todo o seu sentido en países como Túnez, Exipto ou outros máis. Alors, je vous montre une ou deux images. Aussitôt que l'idée du déluge se fut assise, Amosarei unha ou dúas imaxes, en canto acougou ou sentou, máis ben, a idea do diluvio. C'est difficile d'asseoir le déluge en muséologie. É difícil facer sentar un diluvio na museoloxía. Un lièvre qui s'arrête, vous voyez, pour dire sa prière. Unha lebre que se detivo para facer unha pregaria. Et puis, encore quelques souvenirs, les pierres precieuses, Logo, les fleurs. Algúns recordos, as pedras preciosas, as flores. Et puis, la vie économique recommence. Les étals, dit Rimbaud, dans la grande rue, les étals se dressèrent. E logo a vida económica que recomenza. Como di Rimbaud, na grande rúa os postos do mercado se volveron a erguer. Et je vous montre une image que j'aime beaucoup, Unha imaxe les castors bâtirent. Unha imaxe que me gusta moito, os castores construen. Alors, Construían. on met des castors, n'est-ce pas, qui construisent. Alors là, avec des images de Berlin derrière. Après la Révolution, après un changement, on se remet à construire, etc. Poñemos detrás, os castores construen, e poñemos detrás imaxes de Berlín, despois da Revolución, que nos poñemos a construir. Les mazagrans fumèrent dans les estaminets. Os mazagráns, un tipo de copa, pois fumeaban nos cafés. Alors c'est les Turcs. Bueno, eso eran os turcos. Technologie qui s'en va, hein, et ce que j'aime beaucoup, vous voyez, c'est ça. A tecnoloxía que parte, algo que me gusta moito é isto. Madame établit un piano dans les Alpes. Como di Rimbaud, a señora instalou un piano nos Alpes. Et c'est le tourisme. Ven o turismo. Hein, qui démarre. Que empeza o turismo. Vous voyez, les caravanes partirent. As caravanas partiron. Et puis, il y a des choses bizarres qui se passent. Logo hai cousas raras que pasan. Et on nous annonce que c'est le printemps. E se nos anuncia que é a primavera. Mais c'est un mauvais printemps. Pero é unha mala primavera. D'où le décor kitsch qu'on a fait là. De aí o decorado kitsch que puxemos. Il faut refaire le déluge pour commencer la révolution, la guerre, etc. Hai que volver facer o diluvio, recomenzar a revolución. Mais la sorcière ne voudra jamais vous raconter ce qu'elle sait que nous ignorons. Pero a feiticeira nunca quererá contarnos o que ela sabe e que nós ignoramos, como di Rimbaud. Donc, je m'arrête là. Vous voyez qu'un poème comme celui-ci, raconté muséologiquement, le poème est compliqué, mais le public comprenait très bien le message de cet échec toujours qu'il faut digérer et toujours continuer pour avoir une meilleure situation, meilleur développement, etc., qu'on ne peut pas s'arrêter et figer le tout. Et c'est vraiment l'actualité d'aujourd'hui, quelque part, 10 ans après. Bueno, isto na museoloxía é complicado de dicir, transmitir un poema complicado, pero o público entendía moi ben que era, bueno, o que quería dicir era que sempre se remata no fracaso, pero hai que dixerilo, volver a empezar, volver a continuar para arrancar de novo e comenzar o desenvolvemento e seguir avanzando. Alors je crois, c'est le souhait et le conseil que je pourrais vous donner pour ceux qui se lancent dans la muséologie, la direction de musée, pour le patrimoine et tout. Creo que iso é, bueno, o consello que podo dar a todos aqueles que están empezando ou que se lanzan na dirección do museo, do patrimonio. Réfléchissez et demandez-vous pourquoi vous faites ce que vous faites. Reflexionen e pregúntense por que fan o que fan. Et vous serez sans doute les meilleurs. E sen dúbida serán os mellores. Merci de votre attention. Moitas grazas. Bueno, pois con esta chamada reflexión, que de algunha maneira conecta tamén coa chamada a reflexión que tamén facía Antón Vaamonde na súa ponencia, pois agradecémoslle ao profesor Eynard a súa brillante exposición e dámonos exactamente 25 minutos para en media hora comenzar o debate cos dous ponentes e nestes 25 minutos aconséllovos que reflexionedes sobre o que se acaba de decir para intervir no debate. Gracias.